Moitas grazas por acudir a esta cita que para nós é a 12 algarabía da entrega dos Premios Xerais. Grazas ás persoas que nos acompañades e grazas ás persoas que nos siguen a través da retransmisión en streaming que este a realizar o equipo de Alfredo Ferreiro. Desde o nacemento en Vigo, en 1984, do Premio Xerais de Novela, da man de Luis Mariño, os Premios Xerais foron celebrándose en distintos escenarios e datas. Nos primeiros anos, deronse cita arredor deste mar mendiño das Rías Baixas, Vigo e Baiona. E a partir de 1989, baixo a dirección de Víctor Freixanes, os Premios Xerais comezaron unha etapa de itinerancia por Galicia. Itinerancia que os levou polas principais cidades galegas: Compostela, Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Ferrol, Vigo, e tamén por moitas vilas, como Sada, Betanzos, Vila García, Mondariz, Viveiro ou Allariz. Foi un momento de expansión que lle permitiu a editorial ser recoñecida en todo o país e referenciarse en todos e cada un deses lugares. A partir de 2005, con Manuel Bragado como director, os Premios Xerais establecense na illa de San Simón, esa illa que é como un iceberg vexetal arrastrado polas ondas da poesía. Nesta nova etapa, no Museo do Mar, podemos sentir tamén, como en San Simón, o arrecendo e a frescura do sal a carón de nós. O que queremos con este cambio é achegar os libros ás mans das lectoras e lectores e facer que estes tres libros premiados poidan sentar canda nós nesta lonxa, porque queremos celebrar, sobre todo, os libros, porque os libros son o noso oficio, a nosa razón, a nosa identidade e a epiderme do noso tecido cultural. Para nós, o principal son as nosas autoras e autores, cos que traballamos man a man, e grazas a elas e eles lideramos a ficción galega. Nun mundo onde prima o mercado global, porque caeron as fronteiras, Xerais traballa na universalización da identidade cultural do territorio ao que pertence. E ese é o mellor tesouro que lle podemos ofrecer á sociedade. Durante 24 anos, Manuel Bragado entregou a cada gañador do Premio Xerais de novela a estatuiña do galardón. Hoxe, en nome de todo o equipo de Xerais, solicítolle que sexa el quen veña a recoller unha para levar a canda así a súa casa. Vai a tarde de emocións e aínda temos que dar uns premios. Se me lleva difícil atopar, verdade, un lugar á altura da potencia simbólica da Illa de San Simón para celebrarmos 35 anos dos Premios Xerais. E aquí estamos, convocados polos libros, a palabra e a vida nun outro recanto espectacular desta nosa ría. Imos rematar a tempo para gozarmos todos do solpor. Estes fachos xa percorren o mundo. Os libros están nas librerías. E todo porque os prenderon Emma Pedreira, Héctor Cajaraville e Carlos Negro, a quen lles prego que me fagan compaña. Faso unha revisión dun mito, besta do seu sangue, Roma Santa. Pregúntome por que pensaches nesta figura? Eu creo que temos unha mitoloxía moi bestializada, moi animalizada, e que ao mesmo tempo empregamos a figura dos animais para tapar as perversións reais das persoas. Roma Santa, aparte de ser o sacauntos, era o lobisome de Allariz. A primeira vez que estive na zona de Esgos, non sei se viste a capa do libro, supoño que sí,
Eso foi o primeiro que vin a subir a San Pedro de Rocas. Iso e despois uns caborcos tallados na terra. E o terceiro foi unha especie de apelación a Roma Santa. E dende aquel momento, hai 20 e pico anos, quedei aguilloada, non? Pola figura deste home ou desta persoa. O xurado do premio destaca deste libro a súa orixinalidade, a súa linguaxe poética e capacidade para se expresar en diversos rexistros, a transgresión, o desacougo e a anguria. E agora, nun anaco, imos ver un vídeo. En ese vídeo, eu vou repartir responsabilidades. O peor que se pode ser nos nosos tempos é ser spoiler. Entón, non vou ser eu soa quen desvele aquí o que ve estado seu sangue. Entón, vou compartir esa responsabilidade con outra persoa. Entón, Octavio, por favor, cando poidas, pois... Hola a todas e a todos, son Paula Gómez del Valle y Gómez, son fotógrafa, mestra e ávida lectora. Emma fai unha documentación brutal sobre a historia, que ata agora, por exemplo, pensábamos que Roma Santa era un home, e cando descubrimos que realmente as partidas de nacemento que conseguiu Emma, na que primeira vez se di que Roma Santa naceu muller, non? Esa é unha das visibilidades que ela dá. Outra das cousas que tamén fai Emma é asumir a ser hermafrodita como algo natural. Te seguimos con Héctor Cajaradille, que consuma unha fábula que está maravillosamente ilustrada por María Lires, en que a destrucción do hábitat dos animais simboliza tamén pues, o drama da inmigración. Aquí estou desvelando, destripando todo o tempo, no, que o sentido dos libros. Tiñas este ancello de contar estas dúas vertentes, animais, a fábula e a inmigración como telón de fondo tamén. Sí, e alguna máis, algún outro ingrediente da actualidade que quería meter aí. E a fórmula que atopei para facelo, a que a mí me resultou máis efectiva, foi ese formato de fábula, precisamente. Esa maneira de contar historias nosas a través de animais que se ven empregando dende hai miles de anos, pero que sigue vixente, sigue funcionando e sigue gustándolles aos rapaces e as rapazas, permitiume falar de todo iso que son cuestións graves, duras, que nos xeramos para a nosa propia destrucción e que, ao mellor contadas nunha novela convencional, pois serían máis áridas ou máis complicadas de explicar ou de afondar nelas. A fábula permite facer iso cunha lixeireza na forma, non no contido, que iso sigue estando aí, e que teña os referentes o vai entender moi ben, pero dá un xogo de disimular o que queres contar, pero ao mesmo tempo deixalo á vista, que a mí me resultou a maneira, o xénero óptimo para contar todo iso que eu quería, falar de cousas de agora, pero que non se note demasiado que estás falando delas, non? A mí gústame non limitarme, eu escribo igual cando escribo unha novela para adultos que para rapaces, en canto a iso, en canto a que poño aí de ingredientes, non? Pois imos ver como empeza o camiño da recepción Kusuma. Entón, Octavio, se nos podes ir poñendo o vídeo. Como Xiana, teño 11 anos e vou falar deste libro que se chama Kusuma. É un libro que explica a vida dunha ave que ten que salir de onde ela estaba vivindo para ir vivir a un sitio onde poder vivir tranquila. Imos agora con Carlos Negro, que debutas neste palmarés, pero tes un recoñecemento inmenso. E realmente para min é unha maravilla e un xogo, é un xogo, porque no fondo é un xogo de máscaras, pero detrás desas máscaras que eu creo que hai un pouquiño de min, de min mesmo, de cada unha delas. E ao final a poesía tamén ten xogado históricamente coas máscaras, non? Gustaríame pensar que son un pouquiño Musa Morta, un pouquiño Escornabois, un pouquiño Ofelia Azul e un pouquiño Diva Divina. Pero, bueno, a ver, terán que decidir as lectoras e lectores se é así. A folla promocional deste libro di así: a poesía conecta de modo instantáneo coas túas emocións. Son os ámbitos que teñen en común as redes sociais e os versos, esa inmediatez e tamén esa capacidade de falar do íntimo, porque inda que se xa unha praza pública, no fondo tamén é unha máscara e tamén contamos moitas cousas
Sí, hai un xogo entre a verdade e tamén a máscara, non? Pero creo que a poesía se move ben sempre nas marxes e que se adapta a calquera formato. É dicir, pensemos que a publicidade lle roubou a linguaxe a poesía moitas veces. Eu creo que a poesía ten que roubarlle a linguaxe. Isto non é novo, eu non estou inventando nada, xa o fixo Antón Reixa nos 80 ou outra xente. É dicir, temos que apropiarnos das linguaxes comerciais e leválas ao noso terreo, ou da linguaxe da rúa, ou da linguaxe que nos venden a través destas redes que din que son tan libres, non? Se algo teño comprobado, igual que Fran Alonso ou que Antonio García Teijero, que a poesía é o pan de cada día. É dicir, non hai nada que impida que a poesía estea nas aulas, ou estea na rúa, ou estea nun grafiti, ou nunha gasolineira, ou no noso interior, evidentemente. Na intimidade do noso cuarto, da nosa habitación, cando necesitamos un momento para illarnos do ruido. Eu creo que a poesía é un antídoto contra o ruido e descúbrenos o verdadeiro silencio, paradoxicamente, a través da palabra. Supoño que tamén quererás saber a opinión da túa lectora. Sí, quero. Pues Octavio, por favor. Bueno, pois hola a todos e a todas. Eu son Sara, teño 17 anos. Veñemos falar deste libro, que é Aplicación Instantánea, que é de Carlos Negro. El ino fai pouco, gustome moito, é un libro de poesía. O que máis me gustou é que falaba así un pouco de revolución. Tanto, por unha parte, hai algúns personaxes que son máis de revolucións exteriores e outras de revolucións interiores. Realmente recomendo yo prácticamente a calquera, porque é un libro que te pode sorprender a ti mesmo e que podes atopar un poquinho de ti en cada un, ou incluso identificarte un poquinho máis con un ou con outro. E igual non tiñas ti tan claro realmente a tua personalidade ou tal, e cando lees o libro, realmente sí que te das conta, pois, jolín, eu son así. Permitide que como colofón vos faga un convite para que descarguedes no vosso sistema operativo o programa poético de aplicación instantánea. E quizáis así cheguedes a descubrir que un poema pode ser a roupa que non se garda nos caixóns de sempre, non o digo eu. Ou unha leve axitación na tona da auga, tampouco digo eu. Ou un descorrector ortográfico, tampouco digo eu. Ou o fulgor dun perfume mesturado cun diamante. Despídome, pois, e permitide que vos dea un saúdo cordial de parte de 4 amigas e amigos de Musa Morta, de Ofelia Azul, de Escornabois e de Diva Divina. Agardan por vos cunha amiga de expectación e unha morea de espírito rabudo. Moitísimas grazas. Isto da literatura infantil non empeza agora. Hai un percorrido que é o que fai que haxa tanta calidade como hai neste momento. Non sei se vimos unha etapa de apoxeo, de eclosión, de algo inaudito na nosa literatura, pero o que pasa agora eu creo que sí é distinto que o que pasaba antes. En este momento eu creo que é cando hai que recordar deses que abriron camiño, deses que iniciaron o percorrido que agora continuamos nós, xente, adiantouseme Carlos, ao citalo, xente convertida agora en fantasmas de luz que ás veces veñen a petar a nosa porta pola noite. A sociedade galega e a cultura non son como as demais, aquí as cousas sempre son un poquinho máis complexas, costa todo moito máis. En este marasmo, ás veces é a propia sociedade civil por riba das administracións quen ten que manter acceso ao facho do orgullo pola cultura propia. Berrar alto que estamos todas arrematadas en as, a romper os muros rematados en os. E non somos só un número, eu, a 9 de 34, a pequena de moitos irmáns, a loba, a peeira. A topar no camiño sabedoría e paciencia, fío para suturar e soprido sobre as pupas, historias novas que levar a boca, a confianza de quen te xulgou e ben. Aprender a deixar aí a que te xulga desde a frustración.
Agradecer a quen te enviou ao rincón de pensar, onde resulta que hai alguén máis que comparte o castigo contigo. Fugarse dai con tanto prazer. Así, en termos xerais, escribir en modo acción de grazas. Grazas as que ides contra min por facerme e as que ides comigo sempre, exactamente polos mesmos motivos. Grazas a todas. Maneira, non consigo non lembrarte.